Ola a todos e benvidos a un novo obradoiro de Pequechefs de verán. Hoxe imos a facer un xeado super rápido de froitas. En este caso, imos empregar plátano. Xa veredes que rápido imos a facer. Os ingredientes que imos a necesitar son un plátano, é importante que este ben maduro, unhas pepitas de chocolate, se non tendes pepitas podedes trocear unha tableta de chocolate que teñades na casa. E logo, se queremos, pois unhas galletas para decorar. Nada máis, plátano e chocolate, solamente. O primeiro que temos que facer é pelar o plátano e trocearlo. Quitamos a monda, estes fíos. Retiramos. Agora, ímolo troceando en cuadraditos. Rodaxes, perdón. Así. Mais ou menos, vale? E metémolo nunha bolsa que teñamos ou nun tupper, da igual, porque o imos a meter no congelador. O máis cómodo para facer este xeado é facer este paso o día antes que imos a facer o xeado. E así xa teremos listo. Pois ben, unha vez que está o plátano troceado, levámoslo ao congelador. E eu xa tiña aquí un plátano que metín onte que está congelado. Védelo? Partimos manaquiños como fixemos agora e congelamos. Pois ben, o que temos que facer agora é triturar este plátano congelado. Unha picadora como esta que teño aquí. Leva bastante tempo porque ao estar congelado levalle tempo, pero bueno, con un pouquiño de paciencia vainos a salir perfecto. Metemos aquí. Ímolo facer pouco a pouco, porque se metemos todo xunto vaille costar moito máis. Entón, metemos así a metade, máis ou menos. Así, máis ou menos. Isto deixámoslo para facer en outro tempo. E o que temos que facer simplemente é triturar todo. Se me deixades agora un ratiño, eu voulle dando. Vedes? De momento queda así partido en manaquiños, pero hai que seguir dando hasta que nos quede unha textura de nada. Cando está así, podemos engadir algunhas pepitas de chocolate. Se queremos, isto é totalmente opcional. E así tamén se picarán e quedarán integradas co xeado. Fixádevos. Xa temos o xeado listo para comer. Agora, o que temos que facer é retiramos isto con moito cuidado e podemos nos axudar dunha culler das que se empregan para os helados e servimos. Que nos levou 2 minutos? En 2 minutos podemos disfrutar dun delicioso e saudável, que é o máis importante, xeado de plátano e chocolate. Podemos decorar unhas poucas pepitas de chocolate máis e incluso podemos poñer uns anaquiños de galleta, que tamén quedará moi ben. Que os parece? En 2 minutos podemos facer un xeado express de plátano. E isto podemos facer con calquera outra froita. Espero que o disfrutedes e que o fagades moitas veces este verán. Adeus!